Neste vídeo imos explicar como facer unha catalogación dun documento dende cero, é dicir, sen capturalo da rede ou doutro catálogo. O primeiro que debemos facer é acceder á intranet de Coja introducindo o noso nome de usuario e contrasinal. Antes de engadir un documento novo mediante a catalogación, é moi importante comprobar que non exista no catálogo un rexistro bibliográfico coincidente co documento que queremos catalogar. Para iso, debemos facer varias consultas a partir das ferramentas que nos ofrece Coja, é dicir, podemos facer unha busca simple, unha busca avanzada, usar filtros, etc., co fin de evitar dar de alta rexistros duplicados. Imos tomar como exemplo a obra O Código da Vinci en galego. Podemos comezar por facer unha busca simple, dende o queixón da parte superior da intranet, ca opción Buscar no catálogo seleccionada, introducimos o termo ou termos polos que queremos facer a busca. Pode ser o título, o autor, editorial, ano de publicación, etc. Neste caso, imos buscar polo ISBN. Por tanto, dende esta opción de busca, debemos introducir a palabra ISBN, igual é o número de ISBN que representa o libro. Isto é importante facelo así no caso do ISBN para que a busca se faga só nese campo e prememos en enviar. Vemos que non se atoparon resultados. Ademais da busca simple, podemos facer unha busca avanzada. Esta opción é moi recomendada debido á súa precisión e exactitude. Accedemos dende o menú superior premendo en Buscar busca avanzada ou ben dende o menú central da pantalla inicio premendo en Busca avanzada. Ábrese o formulario de busca avanzada e en Buscar por podemos seleccionar, por exemplo, o autor e introducimos o apelido do autor, Brown. Seleccionamos, por exemplo, o título e introducimos, neste caso, imos introducir só unha palabra do título, Vinci, por exemplo. E, ademais, podemos introducir calquer outra, o editor, o lugar de publicación, a data, calquer outro termo que queiramos. Neste caso, imos introducir a data de publicación, por exemplo, que é o 2007. E prememos en Buscar. Tampouco se obtiveron resultados. Tamén poderíamos facer outra busca dende o módulo Catalogación, pero debemos ter en conta que as buscas dende o módulo Catalogación poden levarnos a certa confusión, xa que devolven os resultados de todos os rexistros existentes no catálogo, señan ou non da miña biblioteca. Para facer unha busca dende o módulo Catalogación podemos acceder dende Máis Catalogación ou ben dende o menú da pantalla inicio premendo en Catalogación. Ca pestana Busca en catalogación seleccionada, introducimos o termo ou termos polos que queremos facer a busca. Neste caso, imos introducir, por exemplo, dous termos identificativos do título, como é Código e Vinci, máis un término identificativo do autor que é o apelido, Brown, e prememos en Enviar. Se nos fixamos o contrario que nas buscas anteriores, ao facer a busca dende o módulo Catalogación, o sistema devólvenos 5 resultados coincidentes cos termos de busca. Esta diferenza ven dada porque nas dúas buscas anteriores o sistema fai a consulta e recupera os resultados do catálogo da miña biblioteca, mentres que a busca en Catalogación fai a consulta e recupera os resultados de todas as bibliotecas da rede. Pero neste caso vemos que ningún destes resultados está na miña biblioteca, xa que na columna Localización non figura ningún dato que así o acredite. É importante recordar que os datos básicos que debemos comprobar para detectar se se trata do mesmo libro son o título, o autor, o depósito legal, o ISBN, a edición, a editorial e a data de publicación. Neste caso, por exemplo, o rexistro que está en galego é o que máis coincidencias ten co noso. Vemos que coincide tanto o título como o autor, pero temos que comprobar se coincide o depósito legal, o ISBN, a edición, a editorial e a data de publicación. Se algún destes datos fose diferente, habería que catalogar de novo. Pulsamos, por tanto, en Accións, Vista Previa Marc, e comprobamos se coincide o 245, que é o campo de título, coincide o Código da Vinci. O campo de autoría, 245 no $C, Dan Brown, tamén coincide. O campo correspondente ao depósito legal é o 017, que non figura, e o 020 é o campo correspondente ao ISBN. Neste caso sí figura, pero non coincide.
En caso de que coincidisen todos os datos, sería simplemente premer en Accións, agregar, editar ítems, explicado pormenorizadamente nun vídeo anterior, e cargar o exemplar que temos nos diante. Pero neste caso, como non coinciden o ISBN, trataríase dunha obra diferente. Co cal, o seguinte paso sería facer unha catalogación que podería ser derivada fora da rede capturando dito rexistro dun servidor de terceiros dispoñible a través do protocolo Z3950 explicado tamén noutro vídeo, ou ben facer unha catalogación dende cero que pasamos a explicar a continuación. Para facer unha catalogación dende cero, é dicir, para crear un novo rexistro bibliográfico dentro do módulo catalogación, debemos facer clic en novo rexistro e elexir a folla de traballo acorde ao material que queremos catalogar. Por exemplo, se estivésemos a catalogar unha partitura musical, deberíamos seleccionar música impresa. Ou en caso dun videoxogo en CD-ROM, deberíamos seleccionar arquivo do ordenador. Neste caso, ao tratarse dun libro, seleccionaremos material textual. Isto é importante xa que elexir a folla de traballo adecuada vai permitir explotar correctamente os datos mediante informes. Unha vez seleccionada a folla de traballo, o sistema amosa o formulario agregar rexistros MARC, cos campos que forman a folla de traballo escollida e que debemos cubrir para completar a catalogación. Se intentamos guardar os rexistros sen cubrir algún dos campos identificados con asterisco vermello como obrigatorios, o sistema mostrará unha mensaxe indicando que campos están baleiros e é necesario cubrir. Para que mostre o número de etiqueta debemos configuralo en Axustes, Mostrar etiquetas. E unha vez configurado, xa van a aparecer sempre na sesión do meu usuario. As diferentes etiquetas correspondentes aos campos MARC aparecen organizadas en pestanas, nas que debemos premer para ir completando a catalogación. En cada etiqueta amósase o campo do nome do campo e os diferentes subcampos que a forman. Comezamos a cumprimentar a información relativa ao noso documento. No campo 008 Información xeral podemos pulsar sobre o seu cadro, pero o correcto é premer na icona do lápis para visualizar a información das distintas posicións. É convinte comprobar o tipo de material, neste caso o libro sería correcto. En data 1 introducimos a data de publicación. A data 2 somente se cubriría en casos de obras en varios volumes, cuxo último volume se edita en anos posteriores. Imos ao campo 22, Audiencia Obxecto. Este é un campo importante a cubrir, onde debemos escoller do desplegable a audiencia a que pode ir destinada a este libro. Neste caso sería xuvenil máis de 15 anos. E por último, escollemos o idioma do documento, que neste caso é o galego. E unha vez coberto todo, prememos en guardar. A continuación, debemos cumprimentar o campo correspondente ao depósito legal, introducindo o número de depósito legal tal como ven no documento, e a continuación o do ISBN. Pasamos agora a CDU. Cumprimentamos o campo CDU co número da clasificación decimal universal que corresponde ao título que estamos catalogando. Unha vez consultada a CDU e tendo en conta os criterios do noso centro, podemos pôr, por exemplo, 82-N, que representa a narrativa, ou ben, se queremos especificar máis, podemos pôr 821, que sería a literatura das distintas linguas, ou 821.111, que sería literatura inglesa. Todo depende do nivel que queiramos especificar. Pasamos á seguinte pestana correspondente aos campos que comeza polo número 1. É moi importante consignar o punto de acceso principal nome de persoa no caso de que o documento teña un autor recoñecido, como este caso. Escribimos, por tanto, aquí en nome de persoa o apelido, Brown, espazo, Dan, apelido, espazo, nome do autor. Poderíanse indicar tamén as datas de nacemento e morte no caso de que se coñecesen e a función de autoridade consignada elixindo unha das opcións dispoñibles. Pasamos á pestana 2. O campo 245, título e mención de responsabilidade, é un campo obrigatorio no rexistro bibliográfico, xa que nel debemos consignar o título do documento. Introducimos, por tanto, o código da Vinci e, ademais do título, debemos cumprimentar a mención de responsabilidade. Neste campo, os nomes dos autores van a ir tal como aparecen no documento, a diferencia do campo 100 que acabamos de cubrir antes. Neste caso, imos consignar, por tanto, o nome do autor, Dan Brown, e os dos traductores. Separamos por punto e coma, traducción de Carlos Acevedo,
e logo separamos por coma. Eva Almazán e Fernando Moreira. Pasamos agora ao campo 250 de edición, donde debemos consignar a edición. Neste caso, ao tratarse dunha primeira edición, podemos indicalo ou mesmo deixalo en branco. Optamos por consignar primeira edición. Pasamos ao campo 260, onde debemos consignar o lugar de publicación, neste caso é Barcelona. A editorial, el Alep. E a data de publicación, 2007. Se nos fixamos neste caso a puntuación xa vai marcando o sistema, a puntuación correcta. Ademais, os diferentes subcampos poden duplicarse ou ben poden eliminarse, premendo nas correspondentes iconas que aparecen á dereita. Pasaremos á pestana número 3, onde debemos consignar a información relativa á descripción física. No subcampo extensión consignamos o número de páxinas que ten o documento, neste caso 494. Se ademais contase con ilustracións ou láminas, deberíamos consignalo no subcampo outras características físicas. E no subcampo dimensións imos consignar as medidas do documento en centímetros, neste caso son 22 centímetros. En caso de contar con material anexo tamén o faríamos constar. A pestana número 4, mención de serie, só hai que cubrila no caso de que o documento pertenza a unha colección, pero o libro que temos diante non pertence a ningunha colección, por tanto quedaría en branco. A pestana número 5 está destinada ás notas. Na nota xeral podemos introducir calquer contido adicional sobre este rexistro bibliográfico. Por exemplo, podemos introducir aquí o título orixinal. Título orixinal, de Da Vinci Code. Pasamos á nota de contido, onde podemos introducir algún dato maior relativo ao contido do documento que estamos catalogando. Por exemplo, en caso de contar cunha dedicatoria do autor, podería facerse constar neste campo. Na nota de resumo, correspondente ao campo 520, podemos introducir un pequeno resumo do contido do documento, que será visible para os lectores no PAC. Por exemplo, poderíamos escribir aquí novela de ficción, na que se descifran mensaxes sobre un importante segredo relacionado ca Igrexa Católica. Bueno, neste caso xa non escribiría todo, pero que saibades desa funcionalidade. No campo 521, nota de destinatarios, introducimos a audiencia en función do nivel académico dos destinatarios que complementan o introducido no campo 008. En caso de cumplimentar correctamente os datos da audiencia e nivel académico, posibilita a posteriori o filtrado tanto das buscas como nos resultados das mesmas pinchando na faceta correspondente. Neste caso, seleccionamos do despregable, por exemplo, terceiro e cuarto de ESO. A pestana número 6 é na que se concentran os encabezamentos de materia. Cada un dos encabezamentos consignados nesta pestana será despois recuperable no catálogo. Por exemplo, podemos consignar un termo de materia, que sería novela de intriga e misterio, e o documento aparecerá nos resultados de busca do catálogo cando se realiza unha busca por esas palabras clave. Imos á pestana número 7, que serve para introducir os encabezamentos secundarios de autor, de entidade, de título uniforme, etc. Por tanto, podemos introducir aquí un asento secundario por cada autor. Como temos 3 traductores e un só campo de secundarias de autor, podemos duplicalo ata 3, premendo nesta icona. Consignamos agora o nome dos traductores. O primeiro deles é Carlos Acevedo. Introducimos o apelido e o nome e a súa función. O segundo dos traductores é Eva Almazán. Almazán, Eva e a súa función. E o terceiro é Fernando Moreira. E tamén a súa función. Pasamos agora á pestana número 8. No caso de que o documento estea disponible en línea, no campo 856 acceso electrónico, podemos consignar un enderezo URL a través do que pode acceder o usuario para a súa visualización. Por último, pasamos á pestana número 9, onde podemos elixir se o rexistro que estamos catalogando vai aparecer no PAC ou só vai ser visible no catálogo da intranet.
Se se deixa baleiro, por defecto será visible no PAC. Unha vez consignados todos os campos do rexistro bibliográfico, prememos no botón Gardar e o sistema creará o novo rexistro bibliográfico e mostrará na pantalla o formulario para crear un ítem asociado ao mesmo, tal como se explica no vídeo de catalogación derivada.